Imos comezar. Primeiro, a aprobación da ata do pleno anterior. E a acta número 8 da sesión ordinaria do 30/7 e a acta número 9 de sesión ordinaria do 26/8 de 2020. Como son telemáticas e inclúen a totalidade, de alguma maneira entendo que quedarían aprobadas. Votos a favor das actas quedan aprobadas por unanimidade. Pasamos ao primeiro punto do orde do día, que é a aprobación dos festivos locais 2021. É a proposta para declarar festivo dúas festas como festa local este ano 2021, que coinciden coas que xa vimos solicitando desde un tempo esta parte, como é o 16 de xullo, venres, como Día do Carme, e o venres tamén 17 de setembro de 2021, venres da Guadalupe. Entrou rexistro de entrada da Comisión do Carmen apoiando a que escollamos o 16 de xullo e tamén conta co respaldo da Cofradía de Rianxo, que tamén sinala o 16 de xullo como unha data importante que paga a pena que sexa festivo local. Esta é a proposta. Agora vou ceder, antes de sometelo a votación, a palabra para que se pronuncien os diferentes grupos. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Bueno, nos vamos a apoiar, mas nestes últimos anos vimos insistindo que trataríamos de que os festivos locales tuveran un pouquiño máis participación nas outras parroquias, porque hasta agora sempre se enfoca na parroquia de Rianxo e pensamos que había maneiras de que participaran máis as outras parroquias. De todas maneiras, vamos a apoiar. Gracias. Vamos someter a votación, como non foi a comisión informativa, tamén a ratificación deste punto dentro do orden do día. Entón, pasamos a votar a inclusión antes de seguir co rolda de turnos de intervención. Entón, votos a favor da inclusión deste punto. Unanimidade. Continúa Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. A nos parece-nos ben a proposta. Son dúas festas significativas, eu creo, para a totalidade de todas as parroquias e a vida de Rianxo. Nada máis. Sí, sin máis dilación. Ben, Benegá. Sí, nos apoyamos, sí. Eu simplemente teño que dicir que eu creo que nestas dúas festas concurre algo máis que a festa parroquial. Sen dúbida, as festas patronais de Rianxo son as da Guadalupe, que eu creo que trascenden, non se poden considerar unha festa só de Rianxo, senón que van bastante máis alá, que non reviste ningún xénero de dúbida do carácter global para o noso concello desta festividade. Como tamén o Día do Carmen, eu creo que trascende. É unha festividade, efectivamente, se cadra non tanto parroquial como sectorial, pero tendo en conta o peso e a tradición mariñeira que ten Rianxo, que eu creo que sobarda, e hai tradición mariñeira en Taragoña, en todas as parroquias do concello. Entón, que non é tanto unha festa que se poida considerar que hai parroquias que quedan máis ou menos sen a súa festa, senón que eu creo que nestas dúas concurren un certo espírito global e asumido por toda a festividade. Creo que algunha outra festa parroquial merecente seguramente de que tuveran tamén un día festivo, pois seguramente non fosen tampouco percibidas pola globalidade, que é o que se busca con estas festividades, que globalmente sexan o máis respaldadas posible pola poboación. Eu creo que neste senso se busca acertar con estas dúas festividades e que sexan o máis amplas posibles. Vamos a someter a votación. He visto un pouco o sentido do voto que xa expresaron. Votos a favor, por unanimidade.
Ben, veñen agora varias ratificacións de diferentes resolucións de alcaldía. Entendo que hai que irlas tratando unha a unha e votando unha a unha, pero sí que vou dar un pouco unha explicación global do conxunto. Sí, estas entendo que non foron a comisión informativa. Entón, procederíamos primeiro a votación da ratificación de incluir estes puntos. Son o 3, 4, 5 e 6, que é a ratificación de modificacións en proxectos técnicos de plan de obras da Diputación. Primeiro votaríamos a ratificación do debate destes 4 puntos, do 3 ao 6 do orden do día. Entón, votos a favor, por unanimidade. Pasaríamos entón a falar deles. Os 4 puntos do 3 ao 6 son diferentes modificacións que a instancias da Deputación Provincial presentaron a varios proxectos dos aprobados no seu momento dentro dos diferentes plans de obra da Diputación. As modificacións non son sustanciais, que daría pé a volver a presentar proxectos novos ou así, senón que, basicamente, non cambian nin nos importes, nin na zona de execución, nin tampouco no obxecto final da actuación que aparece aí reflexada. Basicamente son modificacións de tipo puntual dentro do ámbito de cada un dos proxectos, son cambios técnicos, o abeiro das opinións ou dos informes que a Deputación pediu facer o seu cambio, que se fixeron os cambios prácticamente ao chegar á comunicación da propia Deputación. Non dá tempo, en moitos casos, dá 10, 15 días para poder facer os cambios, polo tanto, non se poden levar a pleno no momento no que se expresan. Para máis desgraza, moitos deles, a comunicación veu cando estábamos en Covid, e dilataron tamén os prazos e incluso tamén a propia celebración plenaria. Entón, por exemplo, o punto 3, que é o proxecto técnico da obra e instalación dun área recreativa infantil no CEIP Ana María Diéguez, o cambio sustancial que non é tal, o cambio que se propón basicamente é nós na consideración levábamos como un proxecto de obra, un proxecto onde o peso da obra civil era superior, entendíamos, ao que era a instalación do mobiliario, e a criterio da Deputación non se trata tanto dun proxecto de obra como un proxecto de suministro, onde o peso, sobre todo, ten o equipamento de material de columpios e recreativo, máis peso que a actuación que a ten, que sería a instalación da soleira de formigón, a instalación do equipamento de caucho para evitar as caídas, etc., e a propia instalación do material de xogos. Non entende así a Deputación e pide cambiálo e modificar para que sexa un proxecto que se licite como proxecto de suministro e non como obra. O importe, como dixen antes, non vai variar en ningún dos proxectos que se presentan e, basicamente, teñen todos as mesmas características. Creo que aquí tamén hai algunha modificación de tipo engadir coletillas que poñan semellantes para evitar que se poida no prego de condicións usar unha determinada marca, senón que haxa posibilidade de concorrencia de diferentes marcas de elementos de xogo. Bueno, xa digo, no seu momento deron pouco tempo para facelo e fíxose por resolución da alcaldía e tráense os proxectos para o seu debate, esas pequenas modificacións e debate no pleno do Concello. Entón, pasaríamos a falar deste área recreativa infantil no Colexio Ana María Diéguez e teñen a palabra voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Bueno, desto nós estamos totalmente de acordo, sempre cando non modifica o importe. O que sí que lamentamos é que non se leve á súa comisión pertinente, pero de todas maneiras vamos a apoiar.
Gracias. Nós tamén apoiamos a proposta. Nós tamén estamos de acordo con Julio, que a pena que non se leve a comisión informativa para ter un tempo prudencial, xa que isto veu de volta a Deputación en abril, se non me equivoco. Por moito COVID que houbera, había tempo de sobra para transmitirlo, pero en principio vamos a apoiarlo. Nós apoiamos tamén. O BNG apoia. Bueno, isto máis ou menos ven sendo tamén unha cousa similar á anterior, é dicir, é unha cousa que está xa ten un tempo aquí entregada no Concello e creemos que pudo vir á súa comisión, sobre todo co tempo que leva no Concello, é dicir, non entendemos por que non vai á comisión cando vemos que estáse convertindo nun xeito habitual de traballar deste equipo de goberno, saltándose os plazos e as formas. No obstante, vámoslo respaldar. Nós tamén vamos a votar a favor, por suposto. O feito de que non vea a comisión, ao ser unha modificación, casi poderíamos calificala como técnica, parecenos que non é tanto pecado. Sería, bueno, como usted di, bastante grave que se fora a primeira vez que ven a comisión a pasara sin ser por ela. Nos vamos a apoiar. Nós, en principio, tamén imos apoiar, pero seguimos redundando de antes, co que a compañera Carmen. Si é técnica, tamén teremos dereito tamén a saber máis ou menos que modificacións puntuais debería se fan, por lo menos para comprobarlo. E se estamos na mesma historia de sempre, de que se convoca unha comisión informativa, falta de 48 horas de previa dun pleno, para enterarnos a última das cousas tampouco é lógico. En principio vamos a apoiar. As comisións informativas, para que debatan este tipo de puntos, normalmente estánse celebrando antes incluso da celebración do pleno. O propio pleno convócase, en moitos casos, despois de que se celebre a comisión informativa. Nunca hai 48 horas entre o pleno e unha comisión informativa que debate un punto que vai a ser votado no pleno, senón que precisamente, en moitos casos, ás veces, veñen temas de urxencia que se ratifican aquí, pero as comisións informativas, cando debaten puntos que van ser ditaminados para o pleno, sempre van transcurrir xa non 48, senón que os días que marca a lei para poder marcar o pleno. Este ven desde o luns, martes, mércores, quero dicir que... Son 3 días, son 32 horas. Sí, por eso son máis de 48 horas. Son as horas que marca a lei para a celebración dos plenos. En todo caso, eu teño que dicir que, efectivamente, intentaremos corrixir se foran temas sustanciais, probablemente xa non terían que vir aquí, senón teríamos que estar falando, pois igual, da decisión de cambiar os proxectos, se foran absolutamente insalvables ou tivesen modificacións potentes que inviabilizaran ou precisaran de incluso cambiar os importes ou cambiar as partidas. Xa non sería este o marco, non? Cando os traemos e se traen é porque son modificacións
puntuais e que non modifican, pero que prácticamente en nada, agás o que estamos comentando, algúns dos proxectos que se están tendo en conta, proxectos, cousas moi miúdas dentro do propio plantexamento, que nada vai o sustancial e o que é o conxunto da actuación que se fai. En todo caso, tomamos nota dese aviso que se dá do celebración de comisións, porque non hai ningún problema a que este tipo de cousas vayan á comisión correspondente, como cando se debaten temas que teñen que ver co Facenda ou de Contas, que se desenvolven as comisións co tempo suficiente para que se poida traballar o tema. Pasamos a votación. Votos a favor por unanimidade. O 5 sería tamén o saneamento e abastecemento con depuración autónoma no lugar de vilas. É un proxecto tamén que tamén foi aprobado no seu momento polo conxunto do Pleno, e basicamente hai tamén unhas modificacións pequenas de algúns serros en unidades de obra, de tamaño de tubaxes ou algunha pequena modificación de control de calidade, etc., que basicamente non fan cambiar o que é o proxecto. Entón, pasámoslo a debater. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Isto como son 4 ratificacións, sigo insistindo no tema das comisións, porque inda que non sean, eu entendo que o importe non modifica, que serán cousas menores, non discuto, pero para iso é unha comisión. A comisión é informativa, é dicir, o que estaría ben é que as cousas se informen nese espacio que é a comisión, e non da maneira que nos enteramos. Isto, o non leválo ás comisións e enviálo así, desta maneira, é un pouco un funcionamento que ten o Concello. Nós vámoslo a apoiar, pero seguimos insistindo en que este tipo de cousas non creo que tivera ninguna molestia tratar de levar ás comisións, que justamente son para iso, para informar. Mais nada, gracias. Voceira do PSOE. Pois eu non quero dicir moito máis do que dixen antes. Efectivamente, se é unha cousa sustancial na que hai que facer un cambio, pois, por suposto, se lles consultaría. De acordo, tómase nota e farase sempre que haxa que facer calquera modificación. De acordo, Partido Popular. Nos, en principio, tamén imos apoiala, pero deixar tamén ben claro que unha vez máis é que non se trata simplemente de que sean cousas puntuais, é que se está obviando nosa función como oposición, sin máis. Apoiamos, sí. Bueno, eu insisto que o lugar onde precisamente a oposición se ve é tamén na celebración do Pleno, porque incluso dispoñen de máis tempo material para estas cousas que están aquí expresadas, e incluso estes proxectos técnicos, se consideran que hai que ir un pouco máis alá na discusión, pois teñen máis tempo para miralo antes do Pleno que na celebración da propia comisión. É dicir, se é en aras a ser máis rigorosos no traballo de pescuda de por onde anda, e de se o tubo é necesario que sexa o tubo de 120 e non de 90, pois teñen máis tempo aquí que na propia comisión. Por tanto, eu dicindo e reitero a posibilidade de que efectivamente non hai ningún problema en celebrar a comisión, por algunha circunstancia desta volta non foi, pero que hai momentos, e non se quere cortar desde logo nada a oposición de que faga a avaliación correspondente de cada unha das cousas. E incluso se facilita antes a documentación, e xa digo, teñen máis tempo para debater no Pleno que na propia comisión. A comisión pode convocarse con menos tempo incluso que o propio Pleno. Pasamos a votar. Votos a favor, queda por unanimidade. E vai o último, que sería o proxecto modificado, que é a dotación e ampliación da rede de abastecemento de auga no lugar de Outeiro pos 2020. Ten tamén esas modificacións que estamos falando aí, informe técnico xurídico de algún atitude urbanística, e tamén, neste caso, unha remisión
de permiso a Augas de Galicia e a Axencia Galega de Infraestructuras, que se incorporou tamén a estas autorizacións, xunto tamén a unha de patrimonio cultural para que a rede pase a rentes do cruceiro existente en Outeiro, Taragoña. Palabra ten o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Nada, para non me repetir seguido na mesma das comisións informativas, insisto que se trasladen aí e vamos votar a favor. Partido Socialista. Nós tamén vamos a votar a favor e axilizar o procedimento para que canto antes estén aprobados e se podan executar se puder. Partido Popular. Sí, aprobamos. Ben, pasamos a votar. Votos a favor por unanimidade. Ben, pasaríamos ao seguinte punto de orden do día, xa dentro da parte de control. E o primeiro é dar conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. Serían as resolucións desde o 1 do 7 do 2020 ao 31 do 8, números 355 a 526, e tamén as actas da Xunta de Goberno Local a 8, a 9, a 10 e 11, desde o 2 do 7 ao 26 do 8. O segundo da acción de conta, que se lle puxo a súa disposición para que coñezan o contido, un decreto no que se aproba as liñas fundamentais do orzamento do 2021 e que se lle dá conta con este acto pleno para que se coñezan. Estamos falando non dun acto propiamente dito da aprobación xeral dos orzamentos, sino dun documento técnico que elabora a intervención e que remite a unha instancia superior para o seu control. Entón, quero dicir, non estamos falando do inicio do debate de orzamentos que terá lugar no seu momento coas comisións e co traballo, digamos, en grupos que é necesario, senón é basicamente un acordo de programático técnico que manda aos servizos de intervención para cumprir coa normativa vixente nas diferentes leis que lle obriga a facer unhas líneas xerais de orzamento. Por tanto, non é un elemento que se debata, non há lugar a ese debate. Ben, pasaríamos ao seguinte punto de orden do día, que sería entrar no apartado das mocións. Había 3 mocións de 3 grupos, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista Galego, Rianxo en Común, referido a un tema preocupante neste inicio de curso como é o propio debir do curso escolar e como estaba plantexado no seu inicio. Visto que tanto no corpo como nas comisións a comisión que se desenvolveu, as 3 mocións, as 3 propostas eran moi semellantes nas súas conclusións e mesmo na súa exposición de motivos, pois falouse xa ou avanzouse na propia comisión da posibilidade de ir cara a un texto único que expresase de alguma maneira a vontade mayoritaria a poder ser unánime evidentemente do propio Concello. Iso pasa porque cada un dos grupos de alguma maneira estea de acordo como posibilidade na retirada das mocións presentadas e automáticamente a someter a debate e a aprobación se procede un texto conxunto máis breve e máis facendo fincapé nos acordos. Pero iso xa vai depender un pouco da vontade de cada un dos grupos que faga esa retirada efectiva. Entón, empezamos pola do Grupo Municipal do PSOE, si está a favor desa retirada e o debate dunha proposta conxunta. Sí, porque, recolle esencialmente o que todos pedimos, que neste momento, o protocolo consensuado cos distintos sectores implicados na comunidade educativa e que dote de recursos a administración competente para esas novas situacións que hai que emplear recursos e non pode facelo solo a entidade local. Gracias. Sí, nós tamén estamos a favor de retirar a nosa e levála en conxunto
aparte que creo que sería bastante máis eficaz e creo que é o momento de xuntarse e plasmar, bueno, eu lino atentamente, xa o falamos na comisión, e xa en sí creo que coincidíamos todos, cada unha delas por separado, para canto máis en conxunto, estamos totalmente de acordo. Gracias. Sí, nós estamos de acordo en retirar a nosa e que se tome como texto único o que se presentou na reunión previa. Entón estamos de acordo en que se retire. A ratificación de inclusión porque trata-se dunha moción que non estaba na orde do día. Votos a favor da ratificación de inclusión. Ten a palabra. Gracias. Bueno, pois a moción esta en sí, a ver, creemos que mellor vai en conxunto, por suposto, creemos que a Xunta é totalmente responsable do que está pasando, máis que nada porque é a que ten a competencia en educación, en sanidade tamén, pero bueno, en educación. Creemos que este ten un sobrecosto que vai a afrontar por parte que lle toca
ao Concello nas súas escolas, e tamén vai asumir, ou xa está asumindo o Concello, a parte que de sobrecosto que lle vai a tocar no Instituto, cousa que non tería que facelo, cousa que é da Xunta. Digo isto porque a Xunta rápido salen a dicir que non son responsables, que non hai, en moitos sitios non hai espacios hainos, non hai máis que mirar e coller estes 4 ou 5 anos atrás cantas escolas cerraron e tiraron ca chave, e agora terían ese espacio, terían donde poder habilitar para os rapaces. E agora teñen tal descontrol que en cuestión de 3-4 días acordan colocar mamparas, pero siguen retrasando o inicio do curso porque debemos de pillar por sorpresa. É dicir, estes marcharon en julio e agosto, podíamos celebrar as eleccións, que era o momento máis oportuno, pero non se falou eso mismo de nese tempo tratar de mirar para botar unha man que é o que podían mellorar, e lles dou exactamente igual. E agora pretenden que o sobrecosto que o paguen, neste caso o Concello, que neste caso pagarían os veciños, porque todo o sobrecosto, que é moito, que se gasta neso, pérdense de facer outro tipo de obras que se podrían estar facendo. Nós insistíamos bastante en leválo en conxunto, estamos totalmente de acordo, e máis introducíamos o punto do Consello Escolar Municipal, inda que creemos que é un espacio de debate. Creo que é un espacio donde se pode colaborar e se vai colaborar, e que mellor maneira de colaborar. Entendo que o Concello ten trato directo cos distintos centros de Rianxo, pero sí que sería unha maneira de ao mellor o mismo solución que ten un colexio vale para os outros colexios de Rianxo, e que se debate precisamente neses consellos escolares municipales. Por todo eso, nós estamos totalmente de acordo e vamos a votar a favor desto. Gracias. Nos tamén, porque nos parece que é necesario que exista un protocolo que teña a capacidade de adaptación necesaria ás distintas e hipotéticas situacións que se poidan producir nesta situación de emerxencia sanitaria que estamos a vivir, e debe ser froito do diálogo e consenso con todos os sectores da comunidade educativa. E ten que ser a Administración que ten as competencias de educación a que dote de recursos para afrontar as necesidades novas de limpeza e de seguridade para que os nosos nenos e nenas, chavales e chavalas, poidan ir á escola e formarse como se facía nun ano normal. Por tanto, vamos a apoiar, estamos de acordo que se presenta. Penso que hai un pouquiño de descoordinación e tamén de falta de información, porque, se non me equivoco, o primeiro protocolo do programa COVID, de EduCovid, saleu a finales de junio. Hubo un segundo, pero non vou dicir isto. O primeiro saleu o 22 de julio, o segundo 31 de agosto, 16 de setembro, hubo outra modificación. Onte mismo hubo unha cuarta modificación do protocolo de EduCovid, vale? Na que se aprobou na última fecha, que se publicou, hai unha modificación puntual para infantiles entre dos subgrupos, para que haya nos protocolos dos comedores unha distancia entre que se subdividan en vez de ser de 10, que sean de 5. Pero ben, a Consellería de Sanidade e a Consellería de Educación publica realmente os acordos que hai baixo as órdenes do Ministerio de Educación e do Ministerio de Sanidade nacionais. A orden do 18 de setiembre, que se crea o Comité Educativo, que onte, o luns,
Apróbase, van a presentarse con 35 membros de distintos sitios, como órgano asesor da Xunta de Galicia no eido docente, a proposta do Goberno de España. A súa función é identificar medidas organizativas e de xestión que favorezcan un ensino inclusivo e de calidade nos distintos escenarios epidemiolóxicos. De feito, na comisión outro día, meu compañero pudo informar de que hai meirande parte de preto dos 2.200 contratados a maiores e o resto vinculados ao programa de reforzo arco incorporarase xa neste primeiro trimestre. Do preto de 2.000 novos profesores, para primaria en concreto van a ser 260 que incorporan para atender o incremento de oferta, 240 son para infantil e primaria, 543 son novos docentes de apoio a través do programa ARCO de reforzo educativo, 221 para primaria, 322 para secundaria. Meu compañeiro Mariano comentou que iba a enterarse, hasta ahora neste momento, cantos en concreto se iban a incorporar aquí no Concello de Rianxo. Respecto ao diñeiro, o que eu saiba, a limpeza dos distintos colexios ten asumido o Concello, non? Vale, bueno. No obstante, iso tamén teria que preguntarlle usted porque o Goberno da Nación ten aprobado con fecha o miércoles 2 de setiembre, no BOE sale publicado, diñeiro precisamente para un fondo COVID para axudar, entre outras cousas, aos concellos, que en Galicia van a ser de 92.987.000 euros, con un 40% por ratio poblacional inferior a que debía ser incrementado un 40% que non se fixo. Pero a fecha de hoxe todavía están sin transferirse esos cartos. Cando se transfiren, entonces se procederá a repartir nos distintos concellos para aliviar esas arcas. O tema do COVID non é un tema de cachondeo, por falar así de unha forma. Hoxe funciona de unha forma, mañá funciona de outra. Se os propios, como lle dixen fai pouco ao señor alcalde, se os propios cidadáns non se ocupan de protexer eles mesmos, malamente porque non que pode ser é chegar a un sitio onde hai varias personas e un deles non teña mascarilla. Por que? Porque non me sale dos collóns. Eso non é así. Donde hai unha serie de xente en un grupo ou grupúsculos onde están facendo botellóns, onde están facendo 50.000 historias e dai veñen despois a man a cabeza. De acordo? Iso son das moitas cousas que facer. Nós, desde o noso punto de vista, temos que loitar precisamente para que dende o Concello, e baixo a nosa tutela tamén, dunha forma, evitar que nas forzas públicas, as forzas do orden, nós mesmos como cidadáns evitemos ese tipo de transferencias. Si non malamente vamos a acabar, porque isto vai ir a máis. Hasta ahora vamos pouquinho xa remitindo a situación e manténdoa, sin que vaya máis. Pero se a xente non respeta a cada un que ten ao lado, malo. Desde os nosos centros de saúde dixe a xente moitas veces, usted para que ven aquí, chame por teléfono. A xente pasa de todo. E moitas veces por que? Porque a xente, e con meu respeto para todas as persoas, para todos os ciudadanos e para todas as mentes libres, se a xente lle das todo, e isto convirtese en un Eroski, en un Mercadona, un tal, onde entra todo Dios e colle todo o que lle sale as narices, entonces, e non hai un respeto polo cidadán que tes al lado, malamente vamos a acabar. Eso teño moi claro, e sempre o tuve. Pero para iso tamén estamos aquí, para evitar eso. Por lo tanto, e outro punto, o tema da FEGAM e da Xunta de Galicia, o dito do Ministerio, si estamos de acordo ca creación, convocar o Consello Escolar para controlar todo eso dentro das nosas medidas. En principio, nada máis. Nós, en principio, vamos a absternos. Nos compartimos o sentimento da moción e compartimos os puntos todos da moción e sobre todo o que compartimos é a preocupación ante a situación na que estamos. É unha situación dun desafío enorme que consiste efectivamente en abrir as escolas, en abrir os institutos e que isto poda funcionar. E para que eso se poda facer e para que eso se poda facer con normalidade, con relativa normalidade, o que fai falta é, por suposto, que ten as competencias principais, que é a Consellería de Educación, que actúe co máximo esforzo, coa máxima responsabilidade e todas as demais administracións e toda a sociedade
ten que compartir tamén este esforzo que se está a facer. O peor que podería pasar ahora mesmo é que efectivamente pois houbera que facer outro confinamento educativo. Eso sería un desastre para a educación, un desastre para os nenos, para as nenas, pero bueno, un fracaso para toda a sociedade. Entón, o BNG entende que hai aspectos que se deben mellorar, en concreto, efectivamente, como se fixo o protocolo por parte da Consellería, pois, bueno, pois débese dialogar máis, non? O feito de poñer os gastos directamente aos concellos, eu creo que iso que se pode falar, que se pode dialogar, e que se pode dialogar desde a perspectiva de que todos temos que compartir en este esforzo enorme e en este reto que é enorme, pero a vez tamén é, digamos, é un pulso que temos como sociedade de conseguir que o que é a educación dos nosos nenos e das nosas nenas vaya adiante, non? Pequeniños, grandes, mozos, universitarios, todo o mundo. E neste sentido da necesidade de esforzo e de xenerosidade por parte de todos, a min tamén, como parte do goberno, debo decir que o Concello sempre pode facer máis, sempre pode facer moito máis, pero desde o Concello túvose sempre unha actitude de xenerosidade e de entrega para efectivamente resolver o mellor que se pudera a situación. Fíxose no momento do confinamento, con todo, digamos, o esforzo de intentar colaborar, sobre todo na chega de recursos tecnolóxicos. Fíxose agora, cando desde a Consellería de Educación se dixo que se puso que no protocolo que o Concello, bueno, que había que facer unha limpeza maior, e o Concello, pois, asumeu esa responsabilidade, si ben entende que non é unha maneira de facelo, pero a pesares deso, os centros todos están sendo atendidos con eses requerimentos de limpeza e desinfección, e desde o Concello houbo, digamos, encontros e reunións para colaborar e resolver problemas de comedores escolares, mirar de botar unha man, se fora preciso, en problemas de transporte, e eu creo que esta é a actitude que temos que manter desde o Concello e que todas as administracións teñen que manter, porque o que temos diante é importante, é moi importante. E nada, nos apoiamos a moción en canto que reflite unha preocupación que busque efectivamente o consenso de todos, non da FEGAN, das administracións locais, da administración autonómica, da administración tamén do Estado, todos axudarnos. Tamén comparto o que o portavoz do Partido Popular está expoñendo, de que este é un desafío a toda a sociedade, é dicir, é as administracións, pero tamén toda a sociedade ten que colaborar no que se falaba, protexéndose e protexendo, porque senón isto, pois efectivamente, vai a afectar e vai a afectar, pois, a aspectos tan importantes como é a educación dos nosos rapaces e dos nosos mozos e mozas. Entón, apoiamos a moción e desexamos que, co esforzo de todos, o curso que comeza poda chegar a bo porto en suño do ano que ven. Nada máis e moitas gracias. Sí, o acordo, basicamente, entre os acordos, hai unha chamada constante ao diálogo coa Xunta, desde a FEGAMP ou desde outra instancia, non? Desde un primeiro momento, precisamente, cando se soubo que iba a empezar o protocolo e o curso, fíxose precisamente un chamamento a que se contase cos concellos, porque ao final os concellos acaban sendo básicos pola cercanía que teñen a xente, non? E, sin embargo, encontrámonos que non se fixo ningunha xuntanza dese comité de seguimento coa propia FEGAMP
nin, evidentemente, cos concellos representados, senón que se presenta un protocolo xa rematado, un protocolo feito, e onde non hai xa non só expresado ninguna vontade de chegar a acordo, de dialogar co conxunto dos concellos, senón directamente aparece unha orden ou unha demanda, como ustedes se dedican a limpar polas tardes, pois tamén ora limpan pola mañán. Esa é a mensaxe que se lanza, non? Evidentemente a chamada vai máis alá dunha simple limpeza, vai máis alá de que os labores de higienización ou os labores de desinfección dos centros poidan ou non recaer a iso. Imaginamos, efectivamente, ou pensamos que o financiamento vai estar garantido polos diñeiros, polos cartos que, tanto do Estado, veñen dirixidos á Administración Autonómica e que, de alguna parte, deses cartos comprometidos en educación, pois que chegarán aos concellos para sufragar boa parte do esforzo que se está facendo adicional á limpeza, non? Pero máis alá diso, o que se buscaba era precisamente que houbera un respeto institucional, un respeto á autonomía municipal, un respeto ás canles que hai abertas en moitos outros temas da Xunta coa FEGAM e que, sin embargo, no tema de educación, pois brillou pola súa ausencia. Poderíamos facer tamén e afondar que por que nesa mesa de traballo prácticamente desde un primeiro momento se excluíron os diferentes sindicatos, marcharon, non houve diálogo cos sindicatos na elaboración dos protocolos, quedaron os expertos da Xunta, pero basicamente quedaron sós e impuxeron un protocolo que trasladou moitísimas incertezas á xente, trasladou moitísimas incertezas ao conxunto dos pais, ao conxunto das AMPAs, que basicamente se viron excluídas e crearon un problema donde non o había. Tal é que a día de hoxe algunhas AMPAs encargadas do comedor escolar sí que o continúan asumindo, pero tamén hai varias provincias onde directamente non se está co servizo de comedor escolar ou se cargaron as actividades extraescolares porque, efectivamente, pois o nivel de exixencia das actividades extraescolares chega a un umbral que, sin a complicidade da propia administración, é imposible asumir. E, evidentemente, o Concello bastante ten con asumir a limpeza adicional que prácticamente nos está obrigando a duplicar o persoal de limpeza que temos en cada un dos centros. Temos tamén a casuística de que temos un grupo de unitarias tamén importante, das máis grandes de Galiza, que en número de unitarias que nos fai ter un esforzo, se cabe, incluso maior. Pero, basicamente, xa digo, unha parte que para nós tamén é sustancial, como é das actividades extraescolares ou de comedor, perigaron, e eu creo que perigarán de maneira irreversible ao longo deste ano. É, pois, triste, e incluso desde o punto de vista educativo para as crianzas, eu creo que é tremendamente negativo a falta de actividades extraescolares e de comedor, e para as familias en xeral. Entón, de alguma maneira, os acordos que se promoven van nesa liña. Diálogo, respeto á autonomía municipal e a contar cos concellos, co conxunto dos concellos do país para establecer un protocolo que, ao final, en moi boa medida, obriga aos propios concellos a desenvolver, que vai obrigar a moitos concellos, ademais, a volver a ter ese papel de parar e de ser a barreira contra cousas que van a aparecer, como é a fenda digital, como é os problemas que hai de suministro de internet ou do suministro de ferramentas de computadores a moitos rapaces e rapazas que, en vistas a esa participación real dos concellos, merecíamos ter outro trato diferente, non? Non podo tampouco deixar pasar que se manexaron unhas cifras de entrada de profesores que hai unha tremenda descompensación desde logo, entre o profesorado que sei que vai vir para secundaria ao que realmente veu, por exemplo, para infantil en primaria, onde prácticamente houve moi poucas incorporacións de profesorado novo, uns desdobles dunhas aulas que deberían ter unhas ratios que en ningún caso eu
entendo deberían superar as 15 persoas e se permite ter hasta 25 nenos pequenos nunha aula. Aquí motivaron queixas por parte de grupos de infantil que uniron nunhas únicas aulas cando a opinión dos pais e incluso dos profesores era que seguiran desdobladas precisamente porque grupos moi numerosos de nenos e nenas de pequena idade é un caldo de cultivo a problemática. E se optou por iso. E se mencionan cifras que non son reais, porque moitas desas persoas que, en teoría, se lles atribúe que están destinadas a reforzar, son persoas que xa de cotidianamente, si que estuvéramos na pandemia, xa forman parte das redes de sustitucións, de interinaxes e xente que está na lista. Non hai tal 2.000 a maiores, non, son 2.000, incluindo os que xa iban estar contratados ao longo deste ano por diferentes circunstancias para atender as vacantes ou as diferentes faltas do personal. É unha cifra que realmente non é real e que se manexa, claro, se di 2.000 máis, nos parece que, pero se estamos falando de centos de miles de rapaces formando parte da rede escolar, estamos falando de miles de centros, non dá nin a un por concello. E no noso caso, xa digo, hai unha diferenza enorme entre a primaria e infantil, que apenas ten reducción de grupos, e secundaria. Entón, é dicir que, bueno, hai cousas que convén ás veces matizar e non deixarnos levar polas cifras, porque como as estadísticas cargas o diaño parece que son moitos, cando na realidade ao final non hai tanta chegada de profesorado novo, e se había, como acabo de dicir, debíase xa as propias vacantes que existen na normalidade no día a día de moitos centros sin necesidade de que unha situación especial como a do COVID nos petase as nosas portas. Ben, visto un pouco o estado da discusión e xa que vin como avanzaron a votación, vamos pedir as abstencións primeiro. Entón, 3 do Partido Popular, votos a favor do resto dos asistentes. BNG, Rianxo en Común e PSOE votan a favor. Ben, se me permiten, antes de entrar no apartado de rogos e preguntas, dentro desta parte máis formal do pleno, quería que nos puxéramos en pé e tuéramos un minuto de silencio por un traballador do Concello que finou nestes días. É un traballador da área de deportes, é un traballador que levaba moito tempo connosco, que finou a unha idade temperá, que nos gustaría ademais que pudera disfrutar de todos os anos de traballo connosco, na nosa plantilla, formando parte un pouco do conxunto do Concello. Unha persoa tremendamente querida, respetada por toda a poboación, por toda a xente, dun traballo imenso dentro da área de deportes, como é José Manuel Abuín. Entón, se vos parece, un pouco como homenaxe do pleno, como homenaxe do conxunto da corporación, expresando un pouco a dor que se sentiu outro día no seu pasamento e nos actos fúnebres que tiveron lugar, pois antes de pasar a outra parte do pleno, procedamos a un minuto de silencio.
trasladaremos esta homenaxe do conxunto da corporación á familia, aos compañeiros, especialmente da área de deportes, os máis afectados tamén, como compañeiros directos do acontecemento, a todas as amizades e a xente que o apreciaba e o quería no seu posto de traballo na área de deportes. E imos continuar co apartado de rogos e preguntas. Rianxo en común, procedemos. Gracias. Vou empezar polos rogos. Rogábamos ao Concello que arranxe unha señal que está aí pegada ao Instituto, que xa leva a rota, pero creo que incluso antes do confinamento, a ver se a poden arranxar canto antes. Depois tamén rogábamos que a ver se lle pode dar unha volta aí no vallado que se fixo aí no Colexio Castelao para a entrada dos rapaces. Suprimíronse todas as plazas de aparcamento e creemos que se podría darlle unha volta, porque de cara, por exemplo, desde o viernes ao mediodía hasta o lunes, eso non se vai a utilizar para a entrada do colexio, como tampouco se utiliza polas tardes, salvo creo que é o lunes pola tarde. Entonces rogábamos que se lle dera unha volta, porque creemos que se pode compaxinar as dúas cousas, como temos, por exemplo, comprobado aquí no campo, cando é o tema do mercado, póñense señales, sácanse señales, e creo que poden compaxinar as dúas cousas esas. Bueno, eso no apartado de rogos. En canto ao tema das preguntas, tiña aí unhas poucas. Para empezar, as papeleiras das praias, nós entendemos que agora neste momento que hai que ventilar os sitios cerrados, recomendámoslle que se pasee polos sitios cantos máis abertos mellor, e nós entendemos que as praias hai que disfrutar delas todo o ano, é dicir, 3/4 partes do ano, que son as que non corresponden ao verán, parece que nos olvidamos das playas, e as playas teñen un enorme atractivo no inverno, e creemos que aínda que non se utilice o que é a forma de baño, o que é o paseo polas playas, creo que agora é máis necesario que nunca. Entonces non entendemos o por que se quitaron as papeleiras das praias. A pregunta é esa, por que se sacaron e se van a volver a poñer. Depois tiña outra pregunta, isto xa é unha bella demanda, de feito xa se levou varias veces, e a ver si a pregunta é para cando é a aula de estudio. É dicir, isto levouse xa en campaña, estamos falando aí das 6 meses, e se falou de varios sitios, e agora parece que se lle otorga este último sitio nos baixos dos edificios dos mestres, e creemos, aparte de que queríamos saber para cando se vai a abrir, e ademais, unha vez que se instala aí, se é definitivo, creemos que había que dotala de uns ordenadores, unha boa conexión wifi e incluso algunha impresora, porque a aula de estudio o non haber un sitio fijo, entonces claro, non é, parece que a xente non lle chama, podemos dicir, é que vai vir pouca xente. Unha vez que hai sitio fijo, unha vez que estén boas conexións, ten algunha impresora, algúns ordenadores, é realmente moi importante, porque hai rapaces que o que é estudiar na casa por diferentes motivos. Nun piso, os que viven nun piso saben que se oi ao veciño de arriba ou de abaixo, e os que viven máis no rural, por diferentes motivos, hai moitos máis ruidos que para o que pon un estudiante é moi complicado. Entón, creemos que é máis necesario que nunca que se lle dé un golpe definitivo a eso,
e sobre todo saber a ver para cando estaría aberta esa aula de estudio. Despois tamén quería preguntar, tiñamos aí no cuartel vello un local que nos deixou o Concello a todos os grupos da oposición, que é onde viñamos traballando medianamente. Sin previo aviso, sácasenos ese local, ou ocúpasenos, e ahora mismo quedamos sin local. Entonces queríamos saber que local nos van a dar e sobre todo para cando nos van a dar ese local. Nós sempre insistimos xa daquela que o local debería ser aquí no Concello. Ahora mismo hai locales libres no Concello, caso do traslado da policía local, e encontrámonos con que nos quedamos sin local e tampouco nos dan outro local. Entonces, aparte que, pola normativa, é de obligación do Concello poñer a disposición dos grupos da oposición un local de traballo medianamente digno. Entonces, queríamos saber que local nos vai a dar e, sobre todo, para cando. Despois tamén queríamos saber cando se vai convocar a Comisión de Servicios Sociais, sobre todo porque, igual ca o Consello Municipal Escolar, pois a Comisión creemos que é un sitio onde podemos analizar o que se fixo, o que se está facendo e o que se vai facer. E é unha maneira de traballar e de botarlle un vistazo a todo o traballo que fixeron dende Servicios Sociais nestes meses atrás, non con idea de recriminar nada, que supoño que facerían un traballo dentro das súas posibilidades extraordinario, pero sí estaría ben botarlle un vistazo porque seguramente carencias teñen. Aquí en Servicios Sociais encontrámonos con que traballa parte do personal do Concello, parte dunha empresa privada, e creo que debíamos de poder xuntarnos, mas creo que nun pleno creo que se comprometeran a xuntarse. Entonces pedimos que nos xuntemos canto antes mellor para analizar un pouquiño a xestión, as cousas, sobre todo, que é o que podemos mellorar, e incluso valorar o que é a xestión pública. E despois, ante a previsión, que previsión ten o Concello ante a chegada das chuvias, no tema de limpeza de cunetas, alcantarillas, e sobre todo nas pistas do rural, e a limpeza das rúas e das aceras, en tanto un pouquiño o casco urbano, no tema de que non só é pasarlle unha agua, porque eso non dá resultado, e sobre todo de cara ás pistas das parroquias, se corta a erva, se deixa nas cunetas, e xa sabemos o que pasa, ven a chuvia, así como a todo mundo se lle obliga a recoller, cando corta a erva, a recollela. Hai empresas que se conoce que ou se lle permite cortar a erva, e non só é que nas recollen, sino que ainda lle soplan á horta e ás casas dos veciños e ás propias arquetas. Entón, queríamos saber a previsión que ten o Concello sobre esta chegada das chuvias. Moitas gracias, nada máis. Moitas das preguntas que íbamos a facer xa as fixo o compañero de Rianxo en Común. Eu gustaría mencionar unha cousa, un tema que se tocou antes, é unha pregunta que vai dirixida ao conselleiro de Facenda, no seu apartado, na súa vertinte de profesor, de maestro. Cantos nenos albergan as escolas unitarias aquí en Rianxo? Mais ou menos. Mais ou menos. Usted me quere dicir que desde xulio, que foi cando se presentou o primeiro protocolo, non houve tempo para dispoñer todo eso, da separación e demais.
Hubo tempo, verdad? Non hai máis preguntas. Outra cousa máis, é unha recomendación para o compañero de Rianxo en Común. Falou de ocupas. A miña recomendación é que tens que falar ca Fiscalía. Se foi o Concello que che ocupou o local. E quero terminar con as verbas dunha persona que conocen aquí todos moito, morta, empeza con Germán con G, por certo. Hai que ter moito cuidado ca burocracia central que amenaza a nosa Hispania. Eso moitas veces é o que está levando todo ao carallo, falando en plata rápido. O papeleo é presentar mocións dobles e triples. Conoce esta firma, señor alcalde? Sí. Vale. Vou tapar o apellido. Germán con G, verdad? Non hai máis preguntas. Pero si apoyar... Bueno, se me entendeu perfecto. Ensina un documento de Castelao, fai referencia a Germán. Non sei se será vostede, imagino que non. Non, non son a Poledano, desde logo. Sí, por eso xa me descolocaba. Pero si, onde fai referencia a, precisamente, a que moitas veces os males dun país acaban todos por culpa dunha burocracia que se levada a extremos malos. Ben. Sí, nada, xa está. Todo Que di Castelao en concreto, que os males dun país van hasta o extremo de que os males realmente son a causa deses males é a burocracia centralizada, basicamente. Centralizada. Ben, vou intentar contestar a maioría das preguntas, se non a todas. Ben, as escolas sanitarias de 120, efectivamente, teñen que facer un esforzo de traballo. Agora, o que entendo, precisamente, polo pequeno formato das escolas, é unha das vantaxes, entre comillas, que se ten precisamente por o mantemento das escolas unitarias en Rianxo e da rede de colexios rurais. Permite que esas pequenas unidades que lle chaman burbullas pois sexan un das contornas pois máis favorecidas precisamente polo que nos está a acontecer. Quer dicir que a vantaxe de ter unha rede de escolas unitarias permite que enseguidiña, se hai un brote nunha unitaria, detectemos a parroquia, o lugar e toda a rede, digamos, que rodean, cousa que é máis difícil nas grandes concentracións. Bueno, esa xoga para nós como unha das grandes vantaxes, contar cunha rede importante de escolas descentralizadas que permiten traxectos curtos das familias, de proximidade e de cercanía. Eu estou convencido de que en todos os centros o profesorado de Rianxo, na maioría, tivo xa un momento importante de impacto do Covid, donde tuveron que prepararse para dar aulas virtuais cando non había posibilidade de aulas virtuais. Simultanear varios cursos, atender aos nenos e as súas familias e prepararse para o que iba a vir. Eu creo que non hai fisuras por parte de ningún centro de Rianxo onde o profesorado non amose a mellor idea da súa colaboración coas administracións para facer fronte a isto. Eu creo que, ademais, ninguén quere o lío, ninguén quere buscar o confronto, senón que o que se buscaba, basicamente, e o que expresaban as mocións, era diálogo e que lle resolveran algunhas situacións complicadas que se van dar no centro. Era precisamente iso que se buscaba. En algún caso, claro, pode dar lugar a que, mentre os rapaces da mesma aula estean asistindo, pois igual están confinados e tamén se debería haber que atender a eses rapaces que dunha mesma aula marchan confinados á súa casa,
como facemos seguimento deses rapaces que van estar coa súa familia para intentar evitar que siga o contagio ou en prevención de que poidan estar contagiados, non? E, sen embargo, se o profesor está atendendo virtualmente, non pode estar atendendo tamén presencialmente, ou ao revés, ou viceversa. Eu creo que o profesorado un pouco o que buscaba precisamente era esa complicidade das administracións para situacións que se poden dar se mantuveran así, como a mellora tamén de determinadas situacións que se dan de estreitezas en aulas ou complicidades tamén porque tamén teñen as súas familias para que pudera haber máis recambio en caso tamén de que caíran os propios profesores. Eu creo que se buscaba esa complicidade, buscábase ese diálogo precisamente para facer fronte ao que pode pasar e ao que pode acontecer. Falaba o concelleiro de Rianxo en Común da previsión de chegada das chuvias, pistas, están neste momento facendo a segunda limpeza do ano, xa non vai ser empresa, senón que vai ser o persoal do propio Concello, a través dos diferentes proxectos ou programas de emprego nos que estamos, PEL, a Prol Rural da Xunta, etc., nos que estamos inseridos, que permita facer a segunda limpeza das nosas pistas e dos nosos lugares. E digo isto porque leía outro día dun concello que iniciaban agora a primeira limpeza anual. Claro, decía que isto, como chegara a ser en Rianxo a primeira limpeza anual no mes de outubro, é que non estábamos aquí, teríamos os veciños amoreados diante nosa de a ver que fixemos antes de tal, e nos vamos a empezar a segunda. De feito, algunha aldea xa tuvo a súa segunda limpeza. Nunca vai ser suficiente, vai ser sempre necesaria. Nós tomamos no seu día o acordo que o estamos cumplindo de evitar o uso do glifosato, o que fai que evidentemente medre máis, sobre todo en condicións como a deste ano de chuvias e calor. Claro, eu tamén cando aprobábamos esa moción tamén falábamos de que tamén tiñamos que ser comprensivos, que non todo pode estar en estado de revista, porque a natureza tamén ten o seu falar, e cando tomamos unha decisión consciente de que vamos deixar de usar o glifosato, o herbicida químico, porque é un veleno para a natureza, pois tamén temos que ser conscientes de que o que se facía antes, que era despois desa limpeza, botar ese veneno e botabas meses e meses sin que volvera a medrar nada natural, pois que eso non se iba a producir. E digo porque nos vamos a empezar a segunda limpeza. Que non vai ser abondo? Pois seguramente, que sempre hai defectos. Sempre hai situacións que non son buscadas, como esa que mencionaba, de que non recollan a instrucción que teñen é clariña, cortar e retirar todo o lixo que se encontran ali. Eu espero que esa afirmación que fai de que estean botando nas fincas o material, pois que sexa unha actuación puntual, desde logo non aprobada nin polo Concello, nin polo Grupo de Goberno, nin estou seguro tampouco pola dirección da propia Brigada de Obras, e que sexa unha actuación puntual. Sí que teño que decir tamén que en ocasións nos encontramos que partes privadas das fincas sí que non lo botan a nós tamén. O sea, limpan a finca privada e o deixan na aceira. Ou non se limpan os arrós, porque os arrós, sabendo que é parte privada da finca, enténdese que é o Concello que hasta metro e medio ou metro e algo ten que andar a limpar os arrós cando é unha parte privada da finca, non? En todo caso, dito isto, sí que trasladarei este consello ou esta impresión que se lle deu ao voceiro de Rianxo en Común para que, na medida do posible, eviten esas situacións. Pero que neste momento, concluo desta pregunta, estáse facendo a segunda tanda, a segunda quenda de limpeza anual. Temos que solventar un tema que ven relacionado coa comisión da creación das comisións, porque se ben podemos facer xuntanzas as que queiramos,
é un punto de vista desde a Administración do Concello que as comisións son única e exclusivamente para tratar temas que van ser dictaminados con destino ao pleno. É dicir, non son lugares de debate, esa é unha consideración que hai, de que non son lugares de debate onde nos reunimos para falar dun tema. Podo ou non compartir ese posicionamento, pero temos sobre a mesa iso. Por eso, cando falamos no pleno anterior de desenvolver, e eu comprometime a desenvolver esa xuntanza de servicios sociais, constame a intención da concelleira de tela, pero foi parada precisamente porque temos que, de alguma maneira, resolver este problema de consideración da comisión informativa dos plenos como un lugar de debate ou un lugar de análise e debate de propostas que van ir ao pleno. Entón, deixo aí porque hai tamén unha demanda que temos sobre a mesa e que temos que intentar resolver na Xunta de Portavoces arredor da celebración das comisións informativas que temos que intentar resolver en sentido que tamén lles dé a pé a presentación de mocións, etc. Pero, quero facer constar este tema e se queremos, nunha xunta de portavoces con todos os voceiros, lles traslado esta problemática e miramos de como solventar esa problemática e esa consideración da comisión informativa do pleno como algo que só se vai xuntar ou só ten potestade de xuntarse para tratar un tema que directamente vai a ser debatido no propio pleno. Nese sentido, sí que se permite ter esa comisión e ver que podemos facer para ter outro tipo de xuntanzas onde, de alguma maneira, exprese máis esa vontade que temos de dialogar arredor dunha temática concreta. Vale, entón, habemos de ver. Falaban dos locais da oposición. Ben, aí a idea que hai, saben que, efectivamente, a policía se incorporou ao seu local. Eu non nego a miña vontade de que as oficinas de recadación viñeran para o Concello a ocupar ese sitio por varias consideracións, accesibilidade e cercanía ao resto dos compañeiros que constituen a Administración. Para min é fundamental que haxa esa cercanía dos diferentes servizos e, polo tanto, ese local vai ocupar as oficinas de recadación, trasladaránse do lugar onde están no Entrechán, virán para aquí, buscando eso, maior accesibilidade, máis cercanía e máis proximidade ao resto das unidades de traballo que están aquí no Concello. Polo tanto, no momento, que espero que sexa breve, están mellorando a iluminación aquí do espazo da policía. Queríamos tamén repintar antes de que se trasladara recadación e algunha actuación máis no chan. Unha vez que de libre, teríamos uns locais para a oposición e para o conxunto dos grupos no espazo que agora ocupa a recadación. Son espazos que serían, entendo que xa exclusivos para uso dos partidos. Creo que, ademais, moi dignos en canto a iluminación céntricos, pero que para min o primeiro é resolver unha eiva, que eu entendo que é unha eiva do servizo de recadación, e vinculalo máis ao que é a propia estrutura municipal con ese traslado. Entón, xa digo, espero que sexa canto antes que poidamos facer polo ben da oposición, pero tamén polo ben da propia recadación, que eu entendo que mellorará a súa cercanía ao Concello e o servizo que se dá directamente á cidadanía do servizo de recadación municipal. O proxecto da aula de estudo é un destes proxectos do POS, ten partida orzamentaria, polo tanto, ten todos os parabéns para poderse licitar canto antes. Saben que hai uns cuantos proxectos de plans de obra que están saindo. O último en sair foi a licitación e a asinatura do contrato de Foxacos, o do ascensor da Casa do Mar, entre outros.
eu espero que canto antes se poñan co proxecto da aula de estudo para que canto antes teñamos un proxecto da aula de estudo. Aquí tamén parece que cada vez que se consigue algo, pois aparecen máis reivindicacións. É dicir, unha vez conseguimos que a aula de estudo vai a ter unha dotación orzamentaria que sexa exclusiva, que teña un pequeno equipo para que se autoxestione, pois, bueno, pois poñémoslle wifi, poñémoslle ordenadores, poñémoslle impresora, parece que é todo un sumatorio. Algúnas cousas eu creo que habería que estudalo ben. Non a wifi, seguramente, para que calqueira co seu portátil poda achegarse por ali, pero, bueno, hai que ter en conta que unha das reivindicacións que se fixeron foi que foran autoxestionada. Se cadra non é o mellor... Tamén, bueno, eu creo que hai que darlle algunha volta a algo do que nos piden. En todo caso, a aula de estudo sí, autoxestionada, exclusiva, na medida do posible, para que evitemos interrupcións, para que haxa ese estudo permanente. Miraríamos de que tuvese unha dotación wifi o suficientemente potente e unhas áreas de tal. Algún outro dos equipamentos, bueno, pois eu quero tamén estudalo ben e que se estude ben por parte das áreas de dispoñer de algún dos materiais que se fagan. O moito me engano, bueno, eu a verdade é que paseime os meus estudos universitarios indo ás veces ás bibliotecas universitarias e, bueno, desde logo impresora nunca me puxeron ao meu servizo así de maneira de balde, nin tampouco equipamento de fotocopias, tiña que ir coa miña tarxetiña ou encargar as fotocopias na fotocopiadora. É dicir que, bueno, nós tampouco somos a universidade tampouco, non? E se ali non se fai, tamén igual hai determinados servizos que eu creo que se poden ter. Outra cousa é que haxa determinadas familias ou determinadas persoas que poidan ter falta e podamos botarlle unha man, pero, bueno, de aí a que haxa todo un equipamento público de libre disposición, etc., eu creo que hai que darlle unha volta e xeral, non? En todo caso, a aula de estudo espero que canto antes se execute. O lugar previsto, como vostedes saben, teño anunciado algunha vez, nalgún dos baixos das vivendas dos mestres, entón canto antes se poidan sacar. Eu creo que agora neste trimestre é posible que entren en circuito de contratación boa parte destes proxectos do plan de obras para a súa execución e contratación. E xa digo, ali hai un proxecto que efectivamente crea unha aula de estudo luminosa, con vista á parte de atrás tamén da zona xardinada, a zona máis de bosque, con sombra, iluminada, etc., e que sexa do agrado e do interese da xente, non? Para que o usen e para que o empreguen, non? Papeleiras das praias, aquí o costume, bueno, falo de costume porque as papeleiras, o costume que hai é, alo menos as que están na propia praia, retiralas nun período que colocalas e retiralas nun período que vai aproximadamente desde San Xoán hasta que se retira o persoal que a diario vai ás praias unha vez rematada a tempada de verán. Eu creo que non é posible manter un servizo de recollida e de visita diaria de recollida das papeleiras nas praias. Creo que non é posible cos recursos humanos actuais e máxime cando que queremos tamén é que haxa unha certa que tamén a zona rural tamén estexa atendida e o casco urbano tamén estexa atendido suficiente. Creo que non dá cos recursos que hai na actualidade a manter as papeleiras limpas. Incluso tamén tería, o meu punto de vista de si temos que ter sempre en zona natural ou en zona de recurso as papeleiras a man. Para min o ideal sería que civilizadamente
si teño, ou vou con algún material que teña que tirar, ou vou coa merenda dos meus fillos, ou vou con tal, que recolla nunha bolsa, me achegue á zona de aparcamento e o tire no contedor, que aí sí que hai contedores en todas as praias, non? E que non expandir as papeleiras en zonas naturais, porque, claro, usted fálame das praias, pero tamén vin a través das redes sociais que hai xente que tirou lixo no paseo natural do río Té. Claro, automáticamente, por que non poñemos papeleiras ao longo do paseo do río Té? Ou ao longo da senda de Taragoña? Claro, é que, ao final, entornos naturais donde a cidadanía deberíamos ter ese mínimo costume ou ese mínimo, non sei, elemento de higiene ou de un pouco de educación, que sería recoller o que levo e leválo ao primeiro contedor que me encontre. Si andamos e pedimos papeleiras para todos eses traxetos, pois eu creo que crearíamos algunha problemática tamén, porque eso obrigaría efectivamente a pasar a diario. Cando non se pasa a diario hai tamén un certo costume, casi non camiñamos buscando unha segunda papeleira, senón que amoreamos para que se mire, e ao final nos encontramos con situacións que non teñen sentido. Entón, eu creo que tamén hai que reflexionar se é necesario poñer unha papeleira nunha contorna tan natural como unha praia, cando non vai haber limpeza diaria, e se iso tamén nos ten que levar ao que comentaba antes, o absurdo de ter que poñer en entornos naturais elementos alleos, como poden ser as papeleiras, cando o máis normal sería que se alguén leva algo para merendar, para comer, para beber ou para disfrutar ao longo do paseo dun entorno natural, pois que trasladase na súa mochila ou na súa pequena bolsa o material hasta salir, entre comillas, a civilización outra vez e tiralo no primeiro contedor ou na primeira papeleira que encontre, non? Sin necesidade de que haxa que tenemos que tutorizar cada lixo que se quere botar, non? Foron as preguntas. Tomo nota do aparcamento, indicar que o aparcamento tal como se puxo no Colexio Castelao, foi a petición da propia comunidade escolar, é dicir, é a propia comunidade escolar, dentro da interpretación do protocolo e das entradas e das saídas, que nos pide que fagamos esa sustitución das prazas de aparcamento. Aínda así, creo que se está traballando na posibilidade que se apuntaba de que esas prazas de aparcamento suprimidas, que en vez de poñer un valado, que poñamos algún tipo de elemento que permita usar tarde e en fin de semana o aparcamento. Dicir que tamén se está facendo, que a xente se está buscando a vida para meterse entre valla e valla, etc. Pero nin foi capricho do Concello, que foi a comunidade escolar quen o demandou, e que se está barallando tamén e traballando, creo que buscando algún elemento menos agresivo que pode ser o valado para permitir recuperar algunha desas prazas de aparcamento. Pero sempre dentro, como primeiro, vai protexerse ao profesorado e ao alumnado e ás familias que queren entrar a pé. Tamén a súa petición cambiouse os contedores de diante do colexio, afastáronse un pouco máis desa entrada, buscando precisamente que as entradas do colexio foran o máis expeditas, estivesen os máis expeditas posibles. Pero sempre, xa digo, eu se teño que escoller entre seguridade dos pais e nais ou favorecer que as familias ou os nenos que van camiñando teñan preferencia diante dos coches, vou defendelo. É dicir que para min primeiro é o neno, a nena, o pai e a nai que se dirixe ao colexio a pé. Por lo tanto, para min son os primeiros. Despois, se podemos convivir con vehículos, vámoslo facer. Se podemos convivir con outro tipo de tal, farémolo. Pero que eu creo que tamén temos que ir mandando mensaxes de que primeiro os peóns, e primeiro as prazas a pé, e primeiro o transporte escolar. A dirección do centro, e eu comparto totalmente esa reflexión,
gustaríalle, efectivamente, que se favorecese, sobre todo, que se accedese a pé ao propio colexio. E oxalá pudera ser o elemento fundamental de transporte ao colexio. Axudaría moito neste momento e axudará, eu creo que nun futuro, para cousas que teñen salido incluso no pleno, de pequenos circuitos, de camiñar seguro para a escola, etc. etc. Por lo tanto, deamos pé a que aparquen coches, sí, pero tamén defendamos que haxa espazo para os pais e as nais que esperan e que se achegan ao cole a pé e ás veces teñen que sortear coches en riba das aceiras ou ocupando espazos que non deberían. Non? E eu creo que con estas está contestada o resto. Agora tocaría se hai algunha pregunta do público. Sí. Eu teño varias preguntas sobre todo para usted. Mira, estive levo aquí hora a tarde escoitando de todo sobre o COVID, sobre o colegio e todo, non? Me parece que a culpa sempre ten a Xunta, o Goberno Central, e eu pregunto a usted que parte de culpa ten usted o que pasou o primeiro fin de semana de Guadalupe en Rianxo. E pois, teño outra pregunta. É unha canción que di el anillo pa cuando? E o centro de día pa cuando? Porque para os monólogos hai para ir ali. Depois, agora, vamos a utilizar para outra cousa, verdade? Entón, para cuando? E tamén falou de que cando estudiaba na universidade, pois eu ia dicir, pola biblioteca de Rianxo non debe pasar moito, porque que cada día calla cada día. Nada máis. Máis preguntas, sí? Nós temos a plataforma constituída fai 3 anos. Nada máis constituíla, o primeiro que fixemos foi pedir un local social, que está na lei de locais, non sabemos que tipo de protocolo hai para a hora de solicitar por exemplo, vemos que Fogo Faco ten moitísima xente, está metido ali abaixo, sin embargo, a banda ten, a escola de música ten moito máis espacio. Nós temos 20 voluntarios que queremos traballar con as persoas maiores que están en soledad. Queremos poñer en marcha un proxecto piloto, pero necesitamos un local. Despois tamén é redundar en que o centro de día sí que se ten que abrir e decir que sí que no objeto da escritura cando se firmou pois era para que se dedicara para persoas da terceira edade. Fanse cantidade de eventos deportivos contratados incluso con empresas con terceiras empresas, pero non se fan actividades con persoas maiores. Entonces agora as persoas maiores están relegadas a estar ocultas porque son obxectivo prioritario para o COVID, co cual van a estar moito máis invisibles. E queríamos precisamente eso, pero o local vamos a luchar contra que non esteamos no listado da Xunta para o centro de día, e claro que vamos a lograr, pero para eso necesitamos colaboración do Concello. E despois, estades falando da limpeza, e máis nas papeleiras, fai 15 días tuve que axudar a un señor a salir dunha barreira en tronco porque caeu un fochar porque non está nin señalizado. Entonces, eso hai que restaurarlo xa como sexa, porque é un peligro, non se matou de casualidade. Se os recursos que se destinan ao mellor a esos grandes eventos se dedican ao mellor a poñer barreiras simplemente visuales, pois evitaríamos que pase algo maior, como por exemplo unha barreira aí para que non caen os coches. Eu como traballadora que vou todos os días a Santiago, na Ponte de Té había un aparcadeiro, pero agora xa non hai. Non sei que pasou. Agora non hai aparcadeiro e temos que andar ali por as pistas meténdonos de mala maneira. Non máis nada. O aparcadeiro, a persoa dona do aparcadeiro reclamou a retirada do aparcadeiro. Entón, mentres non se xestione con esa persoa ou un alugueiro ou unha compra prevista, por outra parte, no plan xeral
Está prevista ali a creación dun aparcadeiro en toda a extensión diso, precisamente para que funcione como aparcadeiro de uso asorio. No momento que apareza e se poida aprobar no planeamento, seríamos quen o de compralo ou expropialo ou de chegar a acordo para, de maneira definitiva en boas condicións, falo de asfaltado, formigonado ou creación dunha zona en condicións, pois volvelo a recuperar como aparcadeiro. Decidimos basicamente non enfrontarnos a unha posible demanda por parte do seu propietario, de que podera acusarnos de ocupación ilegal, etc., e procedemos a retirar o acceso que había ali, coa idea de recuperalo, e desde logo no planeamento está ese lugar como equipamento público para aparcadeiro. Falamos do centro de día, non deberíamos entrar, porque efectivamente é moi demagóxico e queda moi ben, intentalo contrapoñer a un monólogo, a un acto cultural, a un acto deportivo, o do centro de día. Non hai ningún acto cultural, deportivo, etc., nin siquiera dun ano completo que nos leve a 1.600.000 euros, que é o que o Concello puxo só para o centro de día. 1.600.000 euros, que compramos un pazo para ese destino final. E son 1.600.000. Non, ahora xa se acabou o término, é dicir, tócame responder e así se remata. É dicir, que 1.600.000 euros. É unha cantidade espectacular para un solo concello, que o decidimos poñer así para que a Xunta puxese aí o centro de día e o financiase público. Isto o dixemos sempre, quero dicir que non debería sonar a sorpresa de que sempre quixemos e dixemos, non, comprámoslo nós e o poñemos nas mans e poñemos a chave nas mans da Xunta para que faga aí ese equipamento. En ningún momento dixemos que o íamos a asumir nós. Sempre dixemos que queríamos que fose público, que formase parte da rede pública, que queríamos a complicidade das outras administracións. Até o de agora, só o Concello puxo 1.600.000. Entón, se preguntan donde vai ou pretenden dicir falta de compromiso con tal, pois hai 1.600.000 euros de compromiso con un equipamento e a compra dun equipamento para centro de día. Pechado non vai estar, evidentemente, vai ter outros usos, e outros usos sociais, e outros usos educativos, e outros usos culturais, mentres a Xunta non asuma o compromiso de crear ali un algo público, de centro de día, de mini-residencia, de residencia centro de día, de equipamento de Alzheimer. Pero, insistimos, esa é a vontade. O Concello quere que sexa público, porque nós estamos e temos que pagar ese 1.600.000 euros que se pagaron. Por lo tanto, que é 1.600.000 euros comparado cos 150, 200 dun monólogo? Evidentemente nada. Ou cos 1.000 ou 2.000 euros dunha competición, ou con 1.000 euros dun eixe cultural ou dunha actuación cultural. Non teñen que ver nada. A cousa é de tal dimensión que non deberíamos ter nin que discutilo aquí, nin falalo, porque nos costou para centro de día comprar ese centro 1.600.000 euros, e hai que volverlo a repetir. Vale? É que parece mentira que teñamos que justificar cando hai sobre a mesa por parte do Concello 1.600.000 euros gastados para un centro de día. No, ahora, Cheche, por favor, é que senón xa non toca. Eses cando veñan, pero de momento non veu ningún. Viñeron, de momento, 1.600.000 euros pago o Concello. E os puxo sobre a mesa. E os outros, pois xa virán cando veñan, e si veñen. Vale? Pero xa os puxo el. É claro que coñezo a situación da biblioteca. Coñezo perfectamente. Coñezo tamén que tamén temos redactado un proxecto para que o financie a línea dun medio cultural. E xa van 2 veces presentado en Madrid. 2 veces presentado o proxecto para restaurar a biblioteca. Un proxecto de cerca de 600.000, porque é máis grave a situación da biblioteca do que parece. E a coñecemos. E por iso temos, desde hai varios anos, un proxecto que nos estamos matando para que non lo financie. Pero claro, se eses 500, 600.000 euros que vai costar ese proxecto tamén os temos que financiar nós tamén, pero é que entón non hai contribución que chegue. E non hai acto cultural que poidamos suprimir que nos leve a poder financiar o traballo da biblioteca. E nos estamos fartando de buscar. Xa vai 2 veces que o presentamos en Madrid, porque xa fomos a Xunta con el antes, e tampouco nos deron. Claro, é que, bueno, pois efectivamente, e vámoslo intentando.
E se temos que facer como fixemos co centro de día dese 1.600.000, ainda por riba, bueno, pois vamos pagar a restauración dos 500 ou 600.000 euros da biblioteca tamén. E non temos axuda de ninguén, pois, home, mira, eu creo que, efectivamente, bastante se fai. E coa biblioteca somos perfectamente conscientes. E vamos volver unha terceira vez, ou unha cuarta, se fai falta. Pero é de tal montante a necesidade que ademais non vale que se pague dunha... Bueno, pois vamos facendo a cachos. Ahora cambiamos o canalón, mañán unha tella. É necesario reformalo estruturalmente completo e adaptar a súa accesibilidade. E se está, e hai o proxecto preparado, o proxecto con maqueta, o proxecto técnico, e xa se presentou 2 veces, xa lle digo, 2 veces a financiamento por parte do Ministerio e algunha vez por parte da Xunta buscando unha complicidade que ao final pois non chegou. E seguiremos insistindo e pelexando, porque somos conscientes de que a biblioteca é un dos eixes daqui. Evidentemente, supoño que vai no cargo e tócame ser culpable do primeiro fin de semana da Guadalupe. Non sei tampouco moi ben a que nos referimos, supoño que terá que ver coa presencia de máis ou menos xente nas rúas ou a ausencia de persoas ou de, bueno, en todo caso, dicir que por parte do Concello se intentou ter unha presenza policial a todos os días, unha presencia policial que fora suficiente. Tamén se pediu tamén a presencia da Guardia Civil e do reforzo tamén da Guardia Civil buscando iso. Pero tamén hai a parte humana, tamén hai a parte das persoas. E tamén as persoas tamén temos que ser conscientes do que hai. En estes momentos parece mentira tamén que non sexamos conscientes do que hai. Desde logo un policía por persoa non pode haber. Máxime cando hai, e se evitaron na medida do posible todo tipo de chamadas á festa. Todo tipo de chamadas á festa. E iso foi o que sempre se buscou, de que foran as festas o máis tranquilas posibles e se intentou. Ás veces con máis fortuna e outra con menos fortuna. En todo caso, na parte que a nos corresponde de buscar a presenza policial, aí non se escatimaron os esforzos de ter presenza policial nas rúas. Que é insuficiente? Pois seguramente, pero triste é tamén a sociedade que só é quen de controlarse se hai policía ao lado. Tamén é triste. Tamén é triste que a única cousa que poidamos facer como sociedade pois sexa iso. Tamén teño que decir que maioritariamente sí que se está respondendo. Maioritariamente se está respondendo. Pasa que efectivamente sempre hai grupos de 20, de 10, de 15, de 50 que se saltan ou queren saltarse a historia. Pero eso tampouco debe ser... Ese son un exemplo, mal exemplo, pero non son a generalidade da xente. E comentaba tamén, facía agora mesmo, non lembro, o tema do colexio. Nos, en ámbito de educación, temos unha pequena parte de responsabilidade, que basicamente é a limpeza dos colexios. En ese sentido, se duplicaron o número de persoas que se dedican a facer esa limpeza coa limpeza pola mañán. A nós xa non nos compete máis parte do colexio. Son competencia de outras administracións. E ainda así, pois tamén se intenta botar unha man e colaborar moitas veces pois da mellor maneira posible e moitas veces pois tamén sin queixarse, buscando máis ser cómplice ou buscando máis ser compañeiro de viaxe ou ter os problemas, buscamos máis ser parte da solución que parte do problema. Ora, o Concello ten as competencias onde lle toca, competencias, os recursos e os recursos que veñen de outras administracións que son fundamentais para isto. E aí temos unha parte moi pequeniña que, ademais, xa desde hai moitos anos, os concellos sabemos que estamos chamados a non ter ningunha competencia, nin en conserxes, nin en limpeza, nin en ningún tipo de intervención nos colexios, porque hai un acordo da Xunta coa FEGAMP que está sin executar, que vai levar a que en tempos, como pasou cos centros de saúde, antes había centros de saúde que se levaban desde os concellos, e se chegou a un acordo para que progresivamente os centros de saúde fosen pasando ao propio Sergas. De feito, cando se fan novos, xa se fan os Sergas, e asume todo os Sergas. Bueno, pois con educación vai pasar igual, e ese é o camiño que se está levando. A única queixa que facemos é, efectivamente, que
en vez de quitarnos responsabilidades, súmanos. E iso é o que non estamos de acordo, polo menos que alguén dialogara connosco ou tuvera connosco un encontro para podernos decir e poderlo separar. E eu creo que así quedan contestadas as preguntas. Así que damos por concluído o pleno. Veña, gracias.